Organizada polo Club Natación Ribeira en colaboración coa Federación Galega de Natación e o propio Concello, este vindeiro xoves 15 de agosto terá lugar a 29 edición da Travesía a Nado Praia de Coroso, unha proba veterana e xa consolidada dentro do calendario de augas abertas. É un evento que atrae tanto a nadadores locais como da comarca, de outras rexións ou de outros países, como por exemplo Portugal. E a travesía xa se consolidou como unha das probas clásicas do verán, tanto na comarca, sendo tamén un referente dentro das competicións de natación de augas abertas a nivel galego, porque ademais é agora mesmo unha das travesías máis antigas que temos aquí no país. A proba na que se agarda unha participación próximos 200 nadadores incluirá distintas categorías e distancias en función das idades. Este año estamos moi contentos porque el año pasado tuvimos 103 inscritos e este año, a día de hoy, que ya se acabaron las inscripciones, hay 173, pero bien es cierto que hay mucha gente que está contactando con el club porque se les pasó el plazo y quieren venir y anotarse. Vamos a intentar a ver si podemos facilitarles la participación, porque para nosotros es un orgullo que sea una travesía donde hay tanta gente inscrita. Hay desde benjamines, pasamos a levines, infantiles, junior, absoluta, máster 1, máster 2 y máster 4. La travesía consta de 4 pruebas, de una de 2.500, de 1.250, de 400 y después una a modo popular, sin ser competitiva, de 150 metros. Dende a organización quixeron tamén agradecer o apoio do Concello e tamén ás distintas empresas e casas comerciais que colaboran coa proba, xa que sen o seu apoio non poderían levala a cabo.